Precisamente un medicamento que se está usando contra a obesidade, o Ozempic, xa é o líder na facturación das farmacias españolas. No último ano, a Seguridade Social desembolsou máis de 400 millóns para financialo, pero só para tratar a diabete. O seu uso para adelgazar non conta polo momento con financiamento público. A aparición do Ozempic supuxo unha revolución no tratamento da diabetes e disparou vendas a nivel mundial pola súa eficacia contra a obesidade. En España xa é o medicamento que encabeza os ingresos nas farmacias. Usa que ten é que é un medicamento que ten un importe elevado, de base costa 128 euros con uns céntimos, entón claro, cada unidade suma moito. Polo momento, o seu uso contra a obesidade non vai polo seguro. Os que precisen perder peso terán que pagar outros fármacos feitos coa mesma molécula que o Ozempic. Reduce o apetito, reduce as ganas do paciente de ingerir grasas, entón é moi eficaz para iso. Por suposto, como todos os medicamentos, teñen efectos secundarios, non son particularmente graves, pero bueno, son cosas que hai que vixiar. Ese o Ozempic é o fármaco en que máis gasta a Seguridade Social, o paracetamol é o principio activo que máis se receita. Que máis que menos ao largo do ano pois fai uso del, no? Porque é un medicamento que para reducir a febre, para reducir o dor, pois é moi utilizado con un risco baixo de efectos secundarios. O Sistema Nacional de Saúde desembolsou o pasado ano máis de 13.000 millóns de euros en receitas e máis da metade foron de fármacos xenéricos.